Ola a todos, chámome Carmen e a través dunha videochamada vou entrevistar a miña tía Cris que vive en Suíza. Ola, Cris. Boa tarde. Que foi o que máis te sorprendeu ao chegar a Suíza? Hola, Carmen. Mira, pois o que máis me sorprendeu foron a niebla que había e máis as campanas que facían moito ruido, máis as follas do chan dos árboles, porque hai moitos árboles e había moitas follas no chan, porque son árboles perennes. Por que motivo marchachedes a vivir a Suíza? Marchamos porque eu tiña un traballo un pouco que se levaba moito tempo e o meu mozo naquele momento non tiña traballo, levaba moito tempo sin topar traballo, entonces cando topou en Suíza, entonces viñe con el para aquí. Os suízos acolleron vos ben? Sí, os suizos a maioría falan inglés e falan moitos idiomas, falan portugués, falan italiano, entonces sí, son bastante amables e sempre están dispostos a axudarche, pero ainda así pois é complicado empezar un país novo. Como te sentiches ao chegar? Pois ao chegar sentíme bastante asustada e moi perdida. Notastedes moitas diferencias culturais ao chegar? Pois a verdade é que sí, bueno, sobre todo o idioma, pero sí, sorprenderon bastante o tema do transporte, o tema de que as cousas estaban pola calle así e non roubaba nadie, cousas así, pero sí hai bastantes diferencias culturales. Como te sintes 6 anos despois? Estou porque, polo menos, hizo inglés de que o alemán ainda está pendiente. Bueno, unha vez que tes un traballo, máis que encontras un círculo de xente, pois xa te podes integrar un pouco, bueno, xa te sintes mellor, entonces estás máis contento que ao principio. Que é o que botas de menos do teu país de origen? O que máis boto de menos é a familia. Vos, e máis os meus papis, todos, bueno, é iso, a familia toda, non? Se o que máis se bota de menos, o que non se pode compensar con nada máis. Despois, o que máis boto de menos é o mar, a comida, o marisco, máis o pulpo, pero bueno, sobre todo eso, a comida, o mar e a familia, iso é o que máis botas de menos. Que é o que máis che gusta de Zúrich? O que máis me gusta de Zúrich é o lago. Ese é o meu sitio favorito. Tendo en conta que non hai mar, pois xa ves que hoxe teño o bikini posto e como fai calor, pois podes ir a bañar. A verdade no verán está moi ben. Podes facer barbacoas no lago, a auga está quente, entonces pois disfrútese moito a ciudad no verán. Dinos algo típico de aí. Pois algo típico de Suíza é o chocolate, que hai moitas variedades, e hai un bombón moi ricos que son os Lindt, que temos a fábrica cerquiña, e outra cousa típica son os relós, os cuchillos, as navallas suizas, as vacas e as montañas. E aceite tamén. Tes pensado instalarte aí ou vir? Pois eso nunca se sabe. Desde logo a corto prazo non vamos a volver, pero un nunca sabe, non podes decir exactamente que vas a facer no futuro. Isto é un plazo de 3 anos na máis para diante, despois xa se decide. Pois, Cris, moitísimas grazas por deixar que che faga esta entrevista e esta outra. Vale, un biquiño.